O Colexio Jaime Balmes organizou hoxe unha actividade do máis novidosa, unha feira dos sentidos. Dende o centro pretenden con isto fomentar a estimulación sensorial dos alumnos nun mundo dominado polas tecnoloxías. Traballo integrado con novas tecnoloxías, coñecementos de xeografía ou identificación de sons foron algúns dos postos cos que contou a Feira dos Sentidos organizada hoxe polo Colexio Jaime Balmes de Noia, unha iniciativa nacida no profesorado do centro para fomentar a estimulación sensorial dos alumnos. Esta idea surxiu porque, pensando na época que nos tocou vivir, que estamos tan dominados pola inteligencia artificial, por que non prestarlle un pouquiño de tempo á inteligencia natural e ser conscientes dos sentidos que con eles viñamos a este mundo, non? Por exemplo, si que vemos pero non miramos, oímos, pero non escoitamos, tocamos, pero non sentimos. Entón, pensando en todo iso, pois ocorríosenos traballar os 5 sentidos en distintas vertientes. Durante a xornada elaboráronse diferentes postres para degustar, velas de varios colores ou mapas interactivos para completar polo alumnado. O gusto, distintos postres que podemos degustar, que fixeron os rapaces, que fixemos os profesores entre todos. E logo tamén, pois, por exemplo, fixemos mapas onde había que situar as provincias, fixemos caligramas na materia de lingua galega, saquiños con perfumes, esencias, bueno, cada un dos sentidos. E logo tamén tuvemos 2 invitados que foron ex alumnos nosos que viñeron a colaborar, que son Yanira Somoza e Jorge Gallardo. Unha iniciativa coa que se pretende saír da rutina educativa. Non é a primeira deste estilo no colexio. O ano pasado promoveuse a Feira Vintage para tratar elementos da vida cotiá de décadas que foron perdendo sona. Para salir da rutina e para levar os nenos á calle, a que vexan algo máis. O ano pasado fixemos a Feira Vintage. E bueno, por que surxiu a idea da Feira Vintage o ano pasado? Porque no día a día na clase salen temas que ves que eles descoñecen. Pois, por exemplo, falas do Wallman, que é un Wallman? Por exemplo, non teñen nin idea, un teléfono de línea. Descoñecían todo iso. E tamén foi moi motivadora e estivo moi ben, a verdad. Un dos postos estrela foi o de elaboración de candeas. Coa esencia de vainilla como principal elemento, os alumnos do Jaime Balmes volveronse auténticos expertos na materia. Primeiro cortamos la vela en trocitos. Ponemos agua muy calentita, la echamos al baño María. Después la removemos hasta que queda así. Le echamos la vainilla para que huela rico. Y después las echamos aquí en los botes. Y después, cuando ya esté un poco más sólido, le ponemos el palito así y quedan así. Y después, cuando ya esté más dura, la desmoldamos. Unhas actividades que gustan aos alumnos, como eles mesmos aseguran. Un que temos os da ESO, que é de bioloxía, que é sobre o daltonismo, que está por ali, no que che mostra a través dunhas pruebas se tes daltonismo, se non, fanche unha explicación. Facemos máis ferias, outros anos pois facemos para recolectar diñeiro para algunha asociación, diferentes cousas. Este ano pois tocou a dos sentidos.